Unha muller apareceu morta o día 3 de outubro neste edificio aquí na Avenida de Monelos na Coruña. Nun primeiro momento pensábase que podía ser unha morte natural, pero despois os fillos, polas imaxes nas cámaras de seguridade, viron que podía ser un asasinato. Parece ser que a autora do crime é unha muller que estaba presa en Teixeiro por outros 3 asesinatos a 3 anciás e que gozaba dun permiso penitenciario. Lo que menos te imaginas que en una casa como esta vaya a pasar una cosa así. Coñecía a vítima. ¿Cómo no la iba a conocer? Una mujer encantadora. Porque era mayor, ela era de 91 anos, non? Pero bueno, sí. que ela estaba perfectamente. Perfectamente de salud. Sí, de salud estaba bien o venía a comprar ella sola. Eso significa que defendíase ella sola. Sí. E a familia vive por aquí, ela estaba pendente dela. Sí, a familia estaba moi pendiente dela, moi pendiente. Por eso apareceu inmediatamente, ¿no? Era una mujer que se espabilaba sola, sí. ¿Sabéis hacía días que no sabían de ella? O... No, yo la vi el día anterior. Pero ella estaba viva. Yo cuando vino la policía y me dijo que había fallecido, me quedé de una pieza, claro. Yo iba por aquí y la vi por allá abajo, agarrada a alguien. Como me llamó la atención porque era una mujer fuerte, su hija es más menuda. Y dije yo, qué raro, Carmen, con una... No, pero dije yo, a lo mejor le pusieron una cuidadora, una asistente o algo, porque pues, una señora que tenía 91 años. E viches algunha vez a outra muller, a suposta asasina? No, nunca lo he visto. No. Claro, din que esta muller tratou de gañar a confianza, que tenta gañar a confianza das persoas maiores, que a puido roubar. A ti soache de tela visto, xunto con ela? Nada, eu non conozco a esa señora de nada, ni non vi nunca. Ella iba a tocarle a la puerta y qué sé yo. Una sorpresa para todo el mundo. Cuando lo pregunté a su hija, me ha dicho que fue su mamá. No lo sabía nada, cómo fue ni qué fue. Parece ser que se determinou que era morte natural e despois dixeron que... En un principio sí, pero despois hubo algo que vieron os fillos que non cuadraba. Yo sé que la policía esa misma noche sospechaba, porque si no, no viene a mi casa a las 11:15 con una foto. O sea, que alguna sospecha tenían. Y el policía llamó y dijo, hay que hacerle la autopsia, después de las declaraciones de mi hijo. Compañeiros, desprazámonos ata a parroquia de San Tirso de Mabegondo no concello de Abegondo. Aquí foi soterrada a vítima. Desde a funeraria dixéronnos que o día 4 de outubro, media hora antes de empezar o velorio, recibiron unha chamada da policía dicíndolles que se anulaba a licenza de soterramento porque lle tiñan que practicar a autopsia ao corpo porque vían indicios dunha morte violenta. Estamos agora en Boimorto, xusto na parroquia natal de Remedios, a presunta autora do crime. Falamos cos familiares dela que aínda viven aquí. Din que non teñen ningunha relación con ela desde que de nova marchou a Barcelona. 8:10 da tarde, seguimos en directo no Hora Galega e a verdade é que temos que falar de Remedios Sánchez, coñecida como Reme ou a Matavellas, porque é a persoa que foi detida por ser a presunta autora do crime desa muller de 91 anos da Coruña o pasado 3 de outubro. Remedios Sánchez está cumplindo condea no cárcere de Teixeiro, unha condea de 144 anos por asasinar a 3 avoas en Cataluña e tentalo con outras 5. O que pasa é que Remedios estaba gozando dun permiso penitenciario xusto no momento no que faleceu esa muller de 91 anos da Coruña. E queremos falar deste tema co abogado Alejandro Vega. Alejandro, moi boas tardes. Boas tardes, que tal? Bueno, Alejandro, estamos falando dun crime na Coruña, dunha asasina en serie que cometeu esos crimes en Cataluña, que estaba gozando dese permiso penitenciario e de que posiblemente foi a causante dese crime desa muller. Nos preguntámonos como é posible que unha asasina en serie destas características teña un permiso penitenciario. É unha boa pregunta. Dende logo, habría que preguntar yo tanto o equipo técnico da prisión de Teixeiro que lle trocou o permiso, porque, ao fin e ao cabo, os permisos solicítanse á prisión, e a prisión a que o concede, e cando non o concede, obtense por vía de recurso. Eu non sei se neste caso foi directamente o cárcere ou por vía de recurso o xulgado de vigilancia penitenciaria o que lle trocou o permiso. Cando se analiza o permiso que pide calquera preso, tense en conta dúas cousas. Unha é a obxectiva, que é o tempo de cumprimento efectivo de prisión, terá que, polo menos, ter unha cuarta parte da condena cumplida. Neste caso, 144 anos, evidentemente, seguro que non os leva, pero o máximo de cumprimento son 25, por tanto, habría que ter en conta ese número. Hai un matiz un tanto técnico, que cando
a reducción da pena é tan pequeniña en comparación co total da pena imposta, o Código Penal permite ter en conta o total e non a reducción para computar a cuarta parte. Pero ten que acordarse e poderá facerse para evitar precisamente que supostos de altísimas penas haya xente que disfrute de permisos cando non debe. Pero este caso, polo que se ve, non se acordou. Non se acordou así. E despois está o tema de que sea unha persoa que vai facer un bo uso dese permiso, que faixe unha predición da súa reincidencia, do risco de reincidencia. Neste caso, polo que se ve, non anduveron moi acertados. Ahora seguiremos falando deste caso, Alejandro. Temos que dicir que, claro, unha persoa que mata 3 anciás e intenta con outras 5 en menos dun mes, todos imos pensar o que pensamos. Pero atención, porque a propia sentencia, Jaiza, no seu momento, no 2008, xa recollía un perfil psiquiátrico-psicolóxico desta persoa, e tamén hai sorpresa. O tribunal descarta que Remedios sufra ningunha enfermidade mental e tampouco un trastorno da personalidade. Subliñaban tamén que presentaba unha intelixencia dentro da normalidade e que non tiña ningunha alteración psíquica. Estudouse tamén o tema da ludopatía, unha cousa que se descartou a pesar de que inmediatamente despois de cometer os asasinatos ela iba gastar os cartos a bingos e salas de xogo. O que sí presentaba era rasgos negativos da súa personalidade, pola impulsividade, a súa dificultade para asumir a responsabilidade e outros rasgos que lle fixeron ver que tiña eses patróns negativos. Pois hoxe na Hora Galega queremos falar cun recoñecido psiquiatra forense deste caso, co doutor José Cabrera. Moi boas tardes, doutor. Que tal, amigos? Buenas tardes a todos. Moi boas tardes, doutor Cabrera. Bueno, se os profesionais determinan que esta persoa, Remedios Sánchez, non ten ningún tipo de alteración psíquica, entón, segundo a súa experiencia, doutor, de que tipo de persoa estamos a falar? Pues estamos hablando de una persona que es una asesina en serie, que no tiene ningún trastorno mental, como la mayoría de los homicidios que hay en España. Unos 400 homicidios hay en España y la mayor parte de ellos no tienen ningún diagnóstico psiquiátrico. Otra cosa es que esta mujer sea una mujer carente de afectividad, para la cual una anciana no valga nada y lo que ella necesita es dinero para su ludopatía. Por cierto, no es rarísimo que un ludópata mate. Un ludópata roba, estafa, apropiación indebida, pero es raro que mate. Lo que pasa es que esta mujer es una mujer fría, que considera que una anciana de 90 años, de 91, de lo que sea, pues puede morir y robarla. Así de simple, no tiene ningún trastorno psiquiátrico. Claro, doutor, aquí confrontan dúas realidades. Acaba de decirlo claramente, non ten ningún trastorno psiquiátrico. En este caso é posible a reinserción. Acaba de ser detida por supostamente nun permiso penitenciario matar outra anciá unha vez máis case 20 anos despois. É posible a reinserción? Miren ustedes, para que la gente lo entienda claramente, hay algunas personas que son imposibles de ser reinsertadas. Y esto hay que aceptarlo cuanto antes, porque si no vamos a repetir ese tipo de casos. Hay personas que son teflón, no se les pega nada. ¿Eso qué significa? Significa que da igual que hagan psicoterapia, que hagan talleres de reinserción, que vean películas educativas. Imposible. Y hasta que el legislador y el ejecutivo no se entere de esto, volverán a repetirse estos casos. Doutor Cabrera, acábanos de dicir que é raro, non? Pois que estas persoas que atacan para roubar, que cometan crimes, estamos falando de 8 ataques a anciás en tan só 26 días. Uns ataques que foron, ademais, moi próximos en tempo, o mellor dun día para outro prácticamente. Pode ser que a esta muller se lle fora das mans o roubo e, ao final, chegara a cometer o crime ou ia directamente a matar? No, esta mujer probablemente, casi seguro, no iba a matar. Lo que iba es a robar, a apropiarse de lo que tenían las ancianas. Porque no existe en realidad ningún perfil como en las películas de Hollywood de matar por matar. No existe nadie como en El silencio de los corderos. Perdonen que se lo diga, porque la gente se cree que lo que sale en las películas es lo que luego es en la realidad. Esto no ocurre. Esta mujer probablemente no, casi seguro quería robar. Quitar esto, quitar aquello para seguir con su vida. Y le pegaba un golpe a la anciana de 91 años, pero no hay golpes de matar con ensañamiento. No, era algo así como que se le iba de las manos y al final la anciana moría. Doutor Cabrera, di que non hai reinserción posible nalgúns casos e hai que telo moi claro. Non sei se un caso deste tipo co que estamos analizando, a prisión permanente revisable podría vir a cubrir un oco que no 2006 non existía.
muy acertada la frase que usted acaba de emitir. En estos casos de reinserción imposible que los terapeutas consideran que no hay nada que hacer, aquí hay que encerrar al sujeto o a la sujeta y tirar la llave al mar. Así de claro. Pois, doutor José Cabrera, psiquiatra forense, dende logo é un auténtico prazer que nos atenderá esta tarde no Hora Galega da Televisión de Galicia. Moitas grazas. Gracias. Hasta logo. Pois a pregunta é esa, Vegas. Claro, no 2006 temos que telo claro, non existía prisión permanente revisable, pero nun caso deste tipo, no 2025, sería caso de prisión permanente revisable? En principio... Un asasino en serie, refiro. Sí, un asesino en serie sí, porque cando son máis de dous asesinatos é un dos supostos de prisión permanente revisable, precisamente. Pero claro, súmanse os que teñan os cometidos no período de aplicación da prisión permanente, non se suman os cometidos fai 20 anos, non? De todas maneiras, eu sempre tive en conta na miña cabeza que non somente a prisión permanente revisable é un mecanismo para atallar o problema dunha persoa que sin ter un trastorno mental sí que é demostradamente perigosa para a sociedade. Probablemente debería acudir ao mecanismo da incapacitación civil. Non todo é pena, non todo é delito. Quizáis, repito, inda que non hai unha enfermidade mental, se hai unha diagnose dun risco de reiteración delictiva altísimo, inevitable polas características do suxeito, quizáis, reitero... En que se traduce a incapacitación civil? Pois pode chegar incluso un internamento obligatorio, como unha persoa que vai pola rúa cometendo continuos crimes sin poderse controlar, ou unha persoa que é perigosa para si mismo ou para os demais. É un tema polémico e non é tan sinxelo, evidentemente, pero, desde logo, é unha ante supostos nas que a prisión permanente revisable non se pode aplicar, igual hai que acudir a ese tipo de hipótese de persoas perigosas para sí mesmas ou para os demais, que se pode objetivar nun tipo de informe, acudir a algún tipo de internamento obrigatorio. Claro, Alejandro, é que estamos falando de que Remedios Sánchez xa está condenada a 144 anos de prisión, agora será xulgada polo crime desta muller de 91 anos da Coruña, se é que ela o cometeu, e de que serve máis anos de prisión, non? Bueno, neste caso, probablemente porque xa non lle dará tempo a seguir máis, ou sairá moi maior, porque o límite de cumprimento de 25 anos tense en conta para os delitos cometidos antes. Para este delito súmase os cometidos con súmase é un delito novo, é dicir, alguén con un límite... A Remedios naceu no 57, polo tanto terá 68 anos agora mesmo. Pois como ahora lle caen encima 25 anos máis, imaginade. Home, non sei a capacidade de asesinar que terá cando teña 90 anos e que os cumples, pero vamos, parece que andará difícil. O que sí que é evidente... Pero sí que é verdade que hai que dicirlo, non, Alejandro? Sí. Os 3 asesinatos anteriores xa cousa xulgada, claro. Non é que se poida sumar un máis, agora se o da Coruña se demostra que é así. Cara a prisión permanente revisable... É outra cousa nova. Exactamente, cara a prisión permanente revisable, dende logo que sí. Agora, para valorar os permisos penitenciarios e para valorar a progresión en grado, é dicir, para poder chegar a un terceiro grado penitenciario, evidentemente que hai que ter en conta o risco de reincidencia e de reiteración delictiva. E aí a propia prisión ten que ter en conta o perfil psicolóxico e o historial delictivo desta señora e que encima reitera continuamente o mismo perfil de ataque. E, por tanto, neste tipo de supostos, hombre, supoño eu que vai ter moi complicado obter ningún permiso máis e ninguna saída máis ou ninguna progresión en grado, supoñemos. Pois, Alejandro, aproveitando que estás aquí connosco, queremos falar contigo pois de outro tipo de delitos. En este caso sería os de descubrimento e revelación de segredos. Porque ben sabedes que entrar no historial clínico dunha persoa sen o seu consentimento é un delito e conleva penas de cárcere. E se non mirade para o que acaba de ratificar o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que ratifica esa condea de 6 anos e medio de cárcere a unha enfermeira de Rianxo por consultar os historiais clínicos de pacientes sen o seu consentimento. Esta enfermeira, ao parecer, estaba consultando os historiais da nai dun neno que ia co seu fillo ao colexio. Desta nai consultouno ata en 3 ocasións e do cativo menor de idade consultouno ata en 10 ocasións. Falamos agora disto con Alejandro Vega porque isto é o ratificado polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, pero esta muller ainda pode apelar ao Tribunal Supremo. Pero non é o único caso nos últimos anos que vimos, porque tamén en Ourense unha enfermeira do Sergas é inhabilitada por ano e medio porque fisgou no historial médico doutra enfermeira. E tamén en Pontevedra a Audiencia Provincial condena a 3 anos e 10 meses de cárcere a unha enfermeira que accedeu máis de 300 veces ao historial clínico da súa exparella e da súa actual parella. E precisamente, Alejandro, deste tema de Pontevedra, pois eres bo coñecedor porque é un tema, é un caso que levaches ti. E vendo
estes tres casos, que nos parecen bastante parecidos, chámanos e moito a atención esas diferenzas nas penas, non, que se piden para as acusadas. Claro, estos non son as penas que se piden, son as que se impoñen, que isto é distinto, porque probablemente as peticións en todos os casos foron moi parellas. O delito permite abarcar unha pena que vai de 1 a 4 anos, o 198 que é a revelación de secretos. Cando é enfermeira é unha funcionaria pública, normalmente, e ademais accede a datos de saúde, co cal a pena sempre é na mitade superior, é dicir, de 2,5 a 4 anos, por cada dos delitos, o sea, cada un dos afectados supón un delito. Nestes casos, no caso que levei eu, e nosotros hai varios afectados, por tanto, no meu caso, por exemplo, había 2, e lle pedían 3 anos e 9 meses por cada un dos delitos, é dicir, somaban casi 7 anos de cadea entre os dous. Como se consigue unha rebaixa destas penas? De dúas maneiras, pelexando o fondo do asunto, que hai supostos nos que é moi complicado, porque pouca defensa pode haber, o feito está aí, está demostrado, hai unha prova tecnolóxica que demostra o acceso, isto deixa un rastro, e, bueno, en fin. Hai que explicarlo, cada vez que entran no sistema que teñen informático nos hospitais, nos centros médicos, queda o rastro do profesional da profesional que entrou nese historial. Sí, entra ca súa clave, co seu usuario ou coa súa tarxeta. Por tanto, isto é moi sinxelo despois acreditar quen foi o que accedeu. Hai defensas posibles, se non fun eu, fun outro que... Pediron, non me pediron. Exactamente, non había interese, era a miña parella, pediume el, en fin, pero cando non hai unha defensa de fondo, eu creo que un bo abogado non é o que pelexa todo, é o que sabe cando hai que pelexar. E hai veces que non hai que pelexar, hai que arranxar. Claro. E, por tanto, como se arranxan os casos? Como casi todos, con cartos. Pero, Vega, aquí a pregunta é porque son profesionais sanitarios entrando en historiais médicos que é o máis privado que podamos ter e despois incluso dicindo os datos que hai dentro. Pero aquí sí que hai graus de parentesco ou de relación diferentes. No caso de Pontevedra Vigo, neste caso, accedeu ao historial da súa exparella. Noutro caso, outra enfermeira accedía ao historial dunha compañeira enfermeira. Noutro caso, outra enfermeira accedía ao historial dun menor. Isto tamén se ten en conta a hora da pena? Sí, por suposto. Fixadevos, que é o máis grave? O máis grave é a parella, porque ten un agravante de parentesco. O menos grave pode ser acceder aos datos dun menor. No caso que leve eu, se lle imputaba tamén acceder aos datos da súa filla que tiña nese momento 4 anos. Eso quedou fora do procedimento, porque evidentemente a nai, inda que é indebido, é a súa filla. Pero por que nai? Pero no caso de Rianxo miraba o historial dun neno do colexio que non tiña nada que ver. Sí, neste caso, se non ten relación de parentesco, non é máis grave que acceder aos dun maior de idade. Non hai un agravante por ser menor de idade. Agravante está por ser funcionario público e por ser datos de saúde. Nese caso, as penas son altísimas. Digo, aviso a navegantes, porque aí a pena empezamos a falar a partir de 2 anos e medio. E 2 anos e medio en España é pena efectiva. É das que vas a prisión. Non hai suspensión posible. Matices, pero bueno, non se aplicaría neste caso porque teria que ser alguén que comete delito a causa da súa adicción ás drogas, que é complicado, ocurreseme a min, conectar acceso a datos de saúde, bueno, aunque a imaginación dos abogados é inenarrable, é difícil. Pero, quero decir que ao final, nun caso deste tipo, no que ves que a túa clienta pode ter unha pena superior àquela que se pode suspender, o que hai que facer é negociar. Neste caso, como se pedía unha responsabilidade civil bastante alta, por certo, porque falábamos creo que de máis de 12.000 euros, pagouse esa responsabilidade civil e pactouse unha aplicación dun atenuante de reparación do dano moi cualificada que permite rebaixar a pena en grao. É dicir, a pena mínima, que era neste caso 2,5, rebaixada en grao, queda en 1,5 ano a 2,5, perdón. Co cal foron penas de 22 meses nun caso da exparella, 24 da exparella e 22 no caso da noiva da exparella. Suma total, 3 anos e 9 meses. Foi a forma de evitar que entrase na prisión por ese tema, porque as penas individualmente consideradas non superaban os 2 anos de prisión. E, por tanto, non entrou na cárcel, que de outra maneira nos estaría vendo dende ali. Pois non é pouca cousa. Non é pouca cousa. A verdade que sí, pois Alejandro Vega, todo aclarado, todo explicado hoxe contigo, e por suposto, grazas como sempre por estar con Gracias a vos. Gracias a vos.